Os albaneses celebran o seu Festival da Canción, o Festival Ikengues, dende 1962, e cando comezaron a participar en Eurovisión no ano 2004, convertérono na súa preselección, un dos principais eventos culturais nun país que trata con inmenso respecto á súa música. Xa outros quixeren. O pasado mes de decembro celebraron a edición número 63 do festival no Palacio de Congresos de Tirana, baixo a dirección artística de Laida Dani, cantante, compositora e actriz que representara o país en Eurovisión 2015 e que un par de anos antes gañara a Voz en Italia, país ao que Albania sempre mira musicalmente de reollo. As apostas apuntaban cara a un nome, Elvana Giata, a gran estrela pop do país. Pero como neste 2025 nada é o que parece, Elvana tivo que conformarse co segundo posto. Cole Lacca e Beatrice Gergi, os integrantes do dúo de folktrónica Shkodra Electronique, enloqueceron a público, xurado e orquestra e conseguiron gañar o xurado e un dos dous sectores do televoto e, por tanto, o billete a Basilea, co seu tema Zierm, que significa lume, interpretado en Geg, unha das variantes do albanés, falada principalmente no norte e centro de Albania e tamén en Kosovo. Froito da súa vida en Italia, lonxe do lugar que os viu nacer, Sierm forma parte do que eles denominan pop postinmigrante, alma étnica e sons actuais que se mesturan para dar forma a un tema que fala da patria, do orgullo e do fogar. Aquí o mar durme, a ferida cúrase, e non vemos as estrelas porque son pisoteadas polas nosas campás cando camiñamos na escuridade. Albania nunca pasou do quinto posto de Rona Nișliu en 2012, pero a albanesa que chegou máis lonxe no certame foi Entela Fureraj, a que coñecemos como Eleni Fureira, segunda en 2018 con Fuego pola República de Chipre. Conseguirá este ano a águia bicéfala ondear no máis alto? Zierm, de Beatrice Gergi e Cole Lacca, cantan os Shkodra Electronique, Albania.